Son Antón Fernández Escuredo, de Nos Televisión. Estamos a piques de comenzar un debate importantísimo para nós, para Luces e para o espazo no que estamos, que é Matadoiro. Vou a decir o que agardo desta noite. Eu agardo que toda esa ilusión que lle pusemos dende Nos Televisión e dende a revista Luces pois se traslade a este plató, a este auditorio, un lugar que pouca xente coñece, é máis coñecido que é o envoltorio, o que é o edificio, que é o propio lugar, un lugar que acondicionamos precisamente para que estea, pois iso, que estea aberto a toda esa xente que queira participar, e non só estas persoas, estas mulleres que vedes aquí, nin tan siquera a xente que vai a presentar o evento, sino que este aberto a todo o mundo que queira entrar, que queira falar, que queira partillar ideas, coñecementos sobre, pois isto, a nación das mulleres, Matadoiro. Pensamos que sería un lugar idóneo por varias razóns, porque ten unha carga simbólica, non porque sexa bonito, eso evidentemente a xente que o coñece pois saberá de que falo, pero sí que é un lugar de encontro, un lugar de atoparse de múltiples persoas, de múltiples ideas, nunha cidade que xa en sí, polo seu ritual de peregrinación, pois precisamente ven sendo eso, non? Un lugar de encontro e de atoparse, non?